Ben, este letreiro que temos aquí nesta casa, como ben podemos ver, é antigo, está un pouco en mal estado. Mais enténdese ben que é o que pon. Parroquia de San Fructuoso, en galego sería San Froitoso, lugar de San Pelayo del Monte. Pelayo en galego pode ser Pelayo ou Paio. San Paio do Monte é como se coñece o lugar. Prácticamente nas aforas de Santiago, pero con roce co casco urbano. Zonas antigas, zonas de campo hai por aquí. Se as vemos, tamén da horta urbana. E aí, por exemplo, temos unha plantación. Sen dúbida algunha. Bueno, temos hortalizas, ben. Así, simple vista, teria que distinguirlas ben, a ver se son leitúas, non creo que sean repolos. Pero de calquera xeito, o que é campo hai no que coidar aquí. É que regar e ter sempre no mellor estado posible. O que é o campo, porque dai ven o alimento. Pode haber hortas e hortos urbanos, pero hai nos que cuidar ben e con certo mimo e agarimo. E niso espero tamén pois, que a alcaldesa Goretti San Martín tome boa nota este dato. Porque é unha pena que se bota a perder a agricultura. Moitas cousas non dependen dos concellos, pero a ver se isto chega con unha mensaxe cara á Unión Europea. De todos os xeitos, respetemos sempre a nosa esencia, a nosa historia, as cousas boas, as malas, lembremos a ver as cousas boas e as malas, e aprendamos os erros. Iso é importante e fundamental. Con isto, un novo consello queda dado. En fin, dito, continúo o meu camiño. Grazas por teredesme visto neste breve e curto vídeo. De que a próxima. Denantes dicir que moita sorte agora que o outono pouco a pouco se vai chegando a seu fin e chegando o inverno. Nesta data de venres 24 de novembro de 2023. Ben, aquí rematamos. De que a próxima. Boa fin de semana.